Ola a todos e benvidos unha vez máis a Polingra. Hoxe, como vedes, publicamos en domingo por un motivo especial, porque se cumplen 20 anos do Prestige e traemos xusto material sobre esta temática para traballar tanto na ESO como en primaria. Así que damos agora os detalles, estade ben atentos e esperamos que vos guste. Partimos dunha canción que cantaron os Diplomáticos nun CD que publicara a plataforma Nunca Máis, que se chamaba Marea de Música. Entón, aquí escollemos a primeira estrofa ata o retrouso, ata o primeiro retrouso da canción, no que os nenos terían que completar as palabras que faltan. A canción pasaremosvos despois o link para que poidades acceder a ela dende YouTube. Despois temos unha serie de preguntas, non? Como sabes de que fala esta canción, evidentemente xa o título da ficha dá unha pista, aínda que na canción e sobre todo nesta parte non se fai referencia ao Prestige directamente dicindo o seu nome, polo que pode ser unha pregunta para que necesiten unha introdución previa, non? Por que pensas que afundiu o barco? En que parte da canción ves esa información? Esa sería a segunda pregunta e neste anaco da canción faise referencia a que o barco é vello e despois a que ten fatiga no aceiro. Evidentemente, segundo a idade que teñen estes nenos, van a chegar máis facilmente á conclusión de que o barco é vello, pero podemos incitar a que pensen un pouquiño máis, que outro momento da estrofa, do parágrafo, se fai referencia tamén ao mal estado do barco. Despois preguntamos que palabras do texto fan referencia ao petróleo. Aquí falase de ouro negro e falase de piche. Se despois queredes poñerlle a canción enteira, durante o resto da canción tamén aparecen outras palabras, por exemplo, chapapote. Non sei se aparece algunha máis, pero chapapote seguro. Con que ferramentas limparías ti o mar? Este é para facer fincapé en que foron cidadanía con material rudimentario que tiñan nas súas casas os que afrontaron a problemática e saíron ao mar a quitar as manchas, non? Tanto ao mar como na terra cando xa estaba incrustado nas rochas e nas praias. E por último, poñer que escriban as criaturas mariñas que coñecen foron afectadas polo Prestige. Isto é para que sexan un pouco conscientes das dimensións da problemática, sobre todo ambiental. E por último, que pregunten na casa que viu a súa familia, pois para que cada un narre as historias que teña. E o segundo exercicio sería un xogo de salvar a frota, non fundila, porque partimos xa da base de que o Prestige está fundido, e o que temos é que atopar os dous diferentes anacos ao largo do tableiro para poder intentar atallar o problema. Temos 4 tableiros distintos, ou sexa, estes tableiros servirían para 2 parellas. Despois habería que fotocopialos máis veces e repartilos entre os vosos alumnos, tendo en conta tamén, evidentemente, o número de alumnos que hai en cada curso. O xogo é como hundir la flota, a única diferencia é que cada vez que toquemos o barco, para conseguir que esa casilla sexa nosa, temos que responder correctamente a unha serie de preguntas sobre o Prestige. Temos unhas tarxetas nas que se presenta a pregunta, 2 opcións e en negro presentamos a resposta correcta. Polo tanto, dentro da dificultade hai un 50% de probabilidades de acertar. Podes volver a pedir a mesma casilla para que che fagan unha pregunta diferente e intentar acertala. Gaña o que primeiro descobre todas as casillas das 2 partes do barco. E, como vedes, o noso tableiro no que temos que descubrir onde están os barcos do compañeiro está azul, porque non detectamos ningunha problemática, ningún barco afundido, porén, no que nos subimos o barco afundido está negro, porque evidentemente a marea negra invadeu o océano.
Deixámosvos na caixa de información os links que vos levan aos distintos documentos, tanto o das preguntas do Salvar a Frota como o dos tableiros de Salvar a Frota, e despois tamén o do exercicio para primaria, lembremos o Prestige. Ademais, engadiremos o link que vos levará tamén á canción ca que estamos traballando, que é dos diplomáticos e que se chama Galer. Se vos gusta este material, lembra de darlle un me gusta á páxina e a suscribirvos clicando na campa vermella para así estar atentos ás novidades que presentamos.